No pasado mes de agosto, Sanxenxo e Grove recibiron en conxunto uns 150.000 visitantes, un aluvión de turistas que, como dende hai anos, provocou colapso dos accesos ao Grove na contorna da Lanzada. Hoxe, tras anos demandando, a Xunta do primeiro paso para tentar aliviar o tráfico na zona. O presidente galego anunciou que se vai ampliar a autovía do Salnés. Damos o paso definitivo, que levamos moito tempo estudiando. Eu creo que, cando pretende ser unha administración seria, o que tens que facer é planificar ben, decidir o que queres facer, pensar que esa é a mellor solución, e aquí, efectivamente, a rede Natura condiciona moito para facer as cousas. De feito, o valor medioambiental limita o desdobre da actual vía rápida, vaise transformar en autovía dende o seu actual remate en Sanxenxo ata Noalla. A partir dese punto crearase un terceiro carril ata Lanzada. Alí ampliarase a 4 carrís a PO 308 entre a vía rápida e a PO 550. Unha solución de rueda moi estudada. Nós o que queremos é que esta zona, con sentidiño e con respeto, efectivamente, aos enormes valores ambientais que hai aquí se concentra todo o que merece a pena protexer e, polo tanto, hai que darlle os niveles máximos de protección, pero queremos que se poida acceder ela con comodidade. O proxecto tamén contempla o desprazamento dun paso peonil e a creación dunha senda peonil e ciclista que percorra toda a Lanzada. Ao mesmo tempo, rexeneraranse 40 hectáreas da rede Natura. Hoxe na presentación, tanto o alcalde de Sanxenxo como do Grove celebraron o proxecto. O rexedor Meco lembra que o desdobramento da vía rápida ata Lanzada é unha bella demanda. Levamos anos, décadas, solicitando solucións a un problema que desde o Grove veíamos como dos importantes. E di estar satisfeito coa proposta que ofrece a Xunta. Teño que recoñecer que para o Grove, para os seus veciños e veciñas, hoxe é un día importante. De tal xeito que, presidente, me vas a permitir que traslade un parabén, unha noraboa, unha felicitación á conselleira. Tamén felicitacións do alcalde de Sanxenxo á conselleira de Infraestructuras, María Martínez Allegue. Estás presentando aquí, eu creo que é o proxecto máis importante que vas a facer na Xunta de Galicia. Non o de máis investimento, pero si do máis importante, porque isto vai ser bo para os veciños de Grove, para os veciños de Sanxenxo, en especial para todas as persoas que veñen aquí de Galicia e fora de Galicia. Porque engadía o presidente Ruedo, o proxecto, ante todo, beneficia a veciñanza da zona. Porque sodes os que vivides aquí todo o ano. E despois, isto, lóxicamente, vai ter un impacto en moitísimas persoas, decía o alcalde de Grove agora, todas esas que nos visitan cada vez máis meses ao ano, que tamén é o que pretendemos. Este proxecto ten un orzamento duns 40 millóns de euros, segundo a planificación anunciada hoxe. Antes de que remate este ano, iniciarase a tramitación para declaralo proxecto de interese autonómico. No primeiro semestre de 2026 comezará a dos dous primeiros proxectos viarios. As obras arrancarán no 2027.